A produción ecolóxica é unha produción que busca pois a produción de alimentos, ben sexa de terra ou ben sexa neste caso no mar, no sector da acuicultura, a produción dos produtos con uns requisitos baseados na sostenibilidade, baseados nunha serie de parámetros e de sistemas productivos moi respetuosos co medio ambiente, o cal é moi importante, sobre todo para eses consumidores que buscan esos produtos e que teñan esa sensibilidade, pois que os sepan buscar e que os sepan identificar nos lineales do supermercado. A sociedade está concienciada co medio ambiente, sobre todo pois as novas xeracións, aos consumidores máis novos. Si solen ser pois moi sensibles ou solen buscar esa información sobre outro sistema de producción, sobre, pois, no caso da pesca, por exemplo, o tipo de arte de pesca, si buscan eses produtos que están máis relacionados coa sostenibilidade e co cuidado do medio ambiente. O consumo de calquer produto mariño, ben sexa ecolóxico ou non, pois é moi beneficioso, é unha proteína de moi alta calidade, é unha proteína pois que hai que incorporar no consumo, na nosa dieta. Aquí ten que ver o que ti buscas como consumidor e poder identificar o produto que se adapte ao que ti buscas, as túas necesidades, e que o mercado te ofrezcan as suficientes ferramentas, pois mediante selos, mediante etiquetado, e que o que compres sea veraz e poidan garantizarche que cumple con esas expectativas que ti estás buscando. Os selos de acuicultura ecolóxica precisamente consiguen eso, que ti os identifiques, que ti, si optas por ese consumo de produto ecolóxico, pois os podas identificar e comprar e levarchos para casa. E vemos que si a certificación si vai aumentando. Para nós é importante porque o feito de que unha diferenciación, porque ao final un selo de agricultura ecolóxica é un selo que garante un sistema de produción determinado, pero tamén é un selo de calidade diferenciada, diferencia a ese produto o identifica con respecto aos outros sistemas de produción. Supónse que aporta ese pequeno valor engadido que o consumidor está disposto a pagar para poder consumilo e poder soportar ese sistema, ese esquema de certificación. Entonces, eu creo o feito de que estemos aumentando o número de establecementos, de bateas, e o feito de que estemos aumentando os kilos de producción, significa que hai demanda e que si existe ese consumidor sensibilizado e interesado por este tipo de produccións. Esta campaña faise en base a un convenio que temos desde a Consellería do Mar con CRAEGA, porque as dúas entidades, a Administración e o Consello Regulador, considera imprescindible, por un lado, fomentar o consumo deste tipo de produtos, dalos a coñecer entre a población en xeral. A xente nova son os consumidores do presente e os consumidores do futuro. Debemos, por responsabilidade tamén, porque deben consumir peixe, deben incorporar os produtos do mar nas súas dietas, debemos enseñarlles que é un sistema, que son produtos que hai que consumir, as beneficios, durante estas campañas fálanse precisamente das súas vantaxes, este tipo de produción ecolóxica que ten esas particularidades no seu sistema de produción que velan por esa responsabilidade, esa sostenibilidade na obtención dos alimentos, e que, estes entornos de aprendizaxe, estes entornos universitarios son os máis axeitados para darse a coñecer.